artesanía será a protagonista no Concello de Samos durante as vindeiras xornadas, grazas á celebración de dúas feiras xa asentadas na vila. Unha boa oportunidade para desfrutar de preto de oficios tradicionais como a cestería. A Feira de Artesanía de Samos vai se celebrar os días 12 e 13 de agosto e vai xa na súa 21ª edición. Contará con unha exposición de coches antigos e de ferramentas e aperos de labranza. Ademais, os visitantes podrán disfrutar de talleres de cerámica, cestería, cristal e telar. As actividades artesanais non rematarán aquí. O vindeiro 17 de agosto celebrarase a Feira de Artesanía e Productos Naturais da Ponte de Lóuzara, onde poderemos ver mostras de cabalos e preto de 50 artesáns que realizarán exhibicións de talla en pedra, ademais de outras actividades. Esta feira se celebra en recordo os tempos pasados, que nese lugar se celebraba unha feira todos os meses, o día 17 de cada mes correspondiente. Ambas as dúas citas contan coa colaboración da Deputación, que realiza unha chega de 6.000 euros a través do Plan Único. Conxugar todas esas actividades, tanto dendo punto de vista da artesanía como da gandería, me parece tremendamente acertado. Serán unhas xornadas únicas nas que os oficios artesanais acadarán todas as miradas.